É un fragmento desa novela de Antón e os Inocentes, de Xosé Luís Méndez Ferrín. A primeira vez que vira o mar, Narda ollouno despaciosamente. Mensurou o seu lombo como o dun animal abominable, desexou matalo, personificou nel e mais no seu alento, bruída ao pouigante, abouxador dos guindastres de descarga, barullo dos peirais de pesca, co seu fedor incisivo, falas esguías e zizagueantes das mulleres barudas arrastrando os carretóns de caixas na ribeira, un símbolo nebuloso, letal da súa desgraza. Case que se sentira aliviada ao ver perderse o transatlántico no final da ría co seu pai no ventre. Case que se sentía aliviada ao regresar a Vilanova, ao cheiro a galiña e madeira vella, cos ollos escocéndolle das bágoas, como enloitada toda a familia. A pesar de acordar sobresaltada cada vez que a sirena dun barco, traída por un aire propicio, chegaba até o seu leito e facía incorporarse cun berro rompido a punto de lle florecer entre os dentes, saíndolle en troques polos ollos en forma de emanación extraña, por veces corporeizada no seu cuarto como un magma odiado e tentacular, pouco a pouco o nimbo naval que parecía envolver a presenza de Alberte, fillo e neto de mariñeiros, foina envolvendo tamén a ela. E se non reconciliándoa, si facéndolle acurtar a súa distanza co mar e espindo a este do carácter de enseña da súa condición de filla de emigrante. Foi, mesmo reducindo a zona da súa adversión aos docks de carga e mais á estación marítima, chegando un intre a resultarlle tolerables e mesmo familiares, e non sabía ela ata que punto amados os peiraos da ribeira, as tabernas mariñeiras. E a praia, que a conturba en inverno, en outono abalaba, deixándose invadir por marés de vento, zoándolle en torno das fontes, abafándoa cando abría a boca para que os quentes sures, os durísimos coitelos do norte, as molladas bafaradas do oeste a encheran, a dominaran.